O Sergas continúa a avanzar na mellora do Hospital da Barbanza co anuncio da licitación da obra para ampliar as urxencias. Hoxe publica o anuncio no perfil do contratante. Os interesados teñen un total de 26 días para presentar as súas ofertas. Tal e como avanzou días atrás o conselleiro de Sanidade durante unha visita ao Hospital da Barbanza, o Servizo Galego de Saúde, a través da Dirección Xeral de Recursos Económicos, publica hoxe no perfil do contratante o anuncio da licitación para a obra de ampliación da área de urxencias do Hospital da Barbanza. Con esta actuación, o centro sanitario aumentará en máis dun 40% a superficie desta área do hospital. A obra, que conta cun orzamento de 1,6 millóns de euros, ten un prazo de execución de 10 meses. Os interesados teñen 26 días para presentar as súas ofertas. Trátase dunha intervención importante, xa que a área que actualmente se destina ás urxencias, uns 650 metros cadrados no primeiro andar do hospital, ampliarase coa zona da esplanada de acceso. As obras de reforma e ampliación desenvolveránse de forma sectorizada, co obxecto de reducir o impacto no servizo e manter o seu uso durante a execución. A superficie da actuación é duns 1000 metros cadrados e pasa pola ocupación dunha parte do espazo exterior do acceso que se destinará a uso asistencial do servizo de urxencias e unha zona exterior destinada a acceso de ambulancias. Unha vez se execute esta intervención, poderase incrementar a actual disponibilidade de camas de observación na área de urxencias, tendo en conta a demanda do servizo para facilitar a actividade dos profesionais en beneficio dos pacientes. Formúlase un novo esquema funcional por bandas que consta con 2 accesos diferenciados, o principal de urxencias e outro exclusivo para padiolas con circulacións separadas. A zona máis ambulatoria embórcase cara ao acceso principal na fachada este, mentres que a zona de boxes lévase cara á área máis privada na fachada oeste. A sala de observación con máis de 1000 metros cadrados xunto co control de enfermería establecese no centro da proposta, de maneira que funcione como centro neurálxico. Búscase un volume de liñas puras e regulares que se integre coa xeometría orixinal do hospital para o que se continúan visualmente liñas principais de composición das fachadas. Formúlase unha composición con 3 franxas horizontais, 2 delas opacas que sirvan de marco ao muro cortina que percorre as 2 fachadas principais. Na fachada sur establecese unha nova marquesina de acceso que queda totalmente integrada no volumen.